Este programa contiene elementos que pueden ser presenciados por niñas, niños y adolescentes. M de Amal. Podcast. Cerveja em vaso de tubo e pantalões de fubito. Benvidas e benvidos a NBA Mal Podcast. Un podcast que non, joder, que creo que é un podcast, tío. É un programa formativo de posgrao. Porque si tendes un título á Universidade da Vida, sinto dicirvos esto, pero necesitades este puto máster. Unha semana máis temos o lujazo de ter con nós o mozo de escuadra da xestión empresarial, o casteller das startups, o consiller do business, don Alberto Álvarez. Bienvenido. Graciñas, Samuel París. Tremendo spoiler, por outra parte, pero bueno, sí. Celébrase o spoiler, celébrase o tío, spoiler. A calzón sacado, sabemos o que hai, a xente xa viu o título do vídeo, pouco máis podemos facer, Que eu estou facendo este programa, aínda que gardando unha compostura de presentar un programa de éxito. Estou en pixama, por debaixo deste xersei estou en pixama e o pantalón é de pixama. Estou neste punto xa. É que levamos pechados na casa, canto tempo levamos pechados na casa? Que non vamos salir do consello aquí meses, joder, sabes? En plan de... Oh, a xente xa sabe. A xente xa sabe, xa dixemos no anterior programa. Xente xa sabe. A xente sí. xa sabe. Total. No anterior, quero dicir que como grabamos esto por partes é complicado de seguir, eh? É certo. Aproveito para Alberto. pedir disculpas polo último programa. Alberto, quero dicir, este é un programa no que cada semana tocamos un tema para formar a estes titáns do emprendemento, a estes titáns do business. De que vamos a falar hoxe? De Cataluña. Sí, para que darlle misterio, non? Xa tocamos España, xa tocamos Galicia e ahora Cataluña. Que será lo próximo? Quero dicir, nesa secuencia lógica, como estes exames de inteligencia que che facían en sabes, no colegio. Sí. Sabes, que che daba en plan, que a mellor o máis parvo da clase dáballe 130 e todos en plan, como lle vai dar este? Sabes? Sabes? Que ahora mismo estará por aí, non sei, pues, traballando nunha tenda destas de neumáticos, en plan de... O próximo Por así Ibiza te va mucho mejor esto. Pero eso pon no manual, hombre, déxame en paz, déxame vivir. O próximo claramente é Euskadi, cando o bo de Arnaldo lle dea ben Un día temos que falar de eso. Un día temos que falar de eso, de todos os mensajes que mandamos a Arnaldo Otegi e non nos contesta, eh. Mandamos mensajes á prensa de Bildu, mandamos mensajes a Free Arnaldo Otegi, que xa está el fora da cárcel e aínda ten ese correo, por si alguén o ve. Porque igual volve pa dentro e non quere pechar ese Gmail, claro. @Arnaldo Otegi, por favor, tío, fainos caso, joder, queremos facer un especial Euskal Herria e non te das, tío, non te das. Habrá que empezar a mover xa fíos por outro lado, habrá que facer a pinza aí de, non sei. Bueno, xa chegará. O que sea. Hoxe vamos falar de Cataluña, é o que estamos, hai que estar ao chollo. Bueno, como vamos a empezar isto? Pois cunha tradicional sesión Leadership. Liderança. Leadership, bueno, lideranza, vamos a ver un pouco os referentes dentro do mundo do tema que tocamos hoxe. Hoxe tocamos Cataluña, non sei, a querido comandante Alberto, comandante Álvarez, que líder ou que referente podemos ter así en mente ou que poden ter os nosos alumnos en mente de cara a moverse no business catalá? Bueno, Cataluña podemos recoñecela, entre outras moitas cousas, como o país que é firmante do fútbol de salón, ¿no? Do tiki-taka. Hostia, hostia. O fútbol Hostia. catalán. Hostia, hostia. Podemos firmar que Cataluña é o país. Hostia, sí. ¿No? Foi aí unha boa presentación. Entón, bueno, como polo Barça, tamén a selección española nos seus mellores anos, pois eran case todos do Barça, non? Era como Cataluña xogaba ben ao fútbol. Pero eles, como son eles? Como son os cataláns? Estou pensando... Es que vou meter un quiebro. Por onde coño vas a ir, tío? Sí. Pois hai unha curva pechada e vou tirar de freno de mano. Con todo este despliegue de arte futbolística, eles tiveron a ben de facer un himno nacional que se chame El Segadors, porque nun equipo fan falta, pois, un Stam, un Gattuso, un Chiellini, un Pablo Alfaro, ¿non? Exactamente. Entón, hai que un país que destacando Hostia, Pablo tanto... Alfaro, tío, Pablo Alfaro, acabas de despertarme, tío. Sí, tío. asqueroso. Joder, Pablo Alfaro, máis que era outro Navarro, non sei, como se chamaba? Non sei que Navarro Pode era. ser, sí. Sí. Pablo Alfaro que era médico bueno, claro, si era médico, ten a carreira de medicina feita o tipo. Traumatólogo, quizáis. <laughs> Pode ser traumatólogo. Como se pode ser os carpinteros da medicina, basicamente. Sí. Pois eso, destacando tanto nun campo tan elevado como o jogo bonito, que fagan esa oda recoñecendo o traballo dos que se parten o lombo, dos que siegan como condenados, paréceme moi bonito. É un síntoma de que este é un país como Dios manda. Vale, está ben tirado, joder, quero dicir, El segadors. Aparte ten que sí, claro, sí. Para que uns podan lucir ten que haber alguén por detrás. E o himno, digamos que recolle un pouco, vanagloria un pouco a labor que suele quedar máis tapada, pode ser eso? Sí. Que quería quitarlle un pouco de, no, de ao final, pois moitos himnos poden ir por aí da forza do traballador e tal, que está moi ben, pero bueno, por darlle Pero que un pouco de di? risa. Sabes, tes máis ou menos ubicada a Non teño letra nin idea, non teño nin idea. Nin idea. Sei que vai Desde aquí, plan desde aquí con el segadors, en plan de que igual el segadors básicamente di, nós non somos uns segadores, nós somos os do tiki-taka. No, a Podía ver. dicir tranquilamente o contrario do ti pillates o título, fostes a Google Translate, el segador, os sachadores, e xa ti, este, Non, a la ver. tengo, la tengo. <laughs> Mellor, puxen el segadors en Google, recoñezo que fixen iso, por si acaso busquei en Google Imaxes, aparecía xente con fouciños e tal, asumín, vale, pola xente do campo, pa diante. Aí está. Que xa co nome tiña esta sección feita, eh? Non tiña que rascar máis Tío, alá vai ser pero tan insultante isto para a cultura catalana. Quero dicir, xa fixemos España, xa foi un insulto. Fixemos Galicia, foi un insulto para a cultura gallega. Vamos facer outra máis. Vamos facer outra máis, tío. Noutro contexto, pero estou defendendo o mesmo espírito que o himno orixinal. En vez de unha loita de clases, ou en vez de levalo a un terreo social, económico, político, trasladado ao fútbol, é igual, non? O sea, que hai que facer como unha oda á xente que baixa ao barro e traballa para que os outros, pois, luzcan, non? Un pouco. Ou para que o O fútbol equipo sí. saia pa diante mellor. Pois, Sí, por exemplo, incontestable, Samuel, incontestable. Eu creo que incontestable, quero dicir, a ver, aparte, aquí defendemos moito tamén ese tipo de a táctica futbolística de patio recreo, de cinco defensas e cinco delanteros. Quero A dicir, tope. o medio campo é como, sabes, meter intermediarios, que unha vez falamos de que os intermediarios estaban ben, pero no mundo do fútbol sí que no, eh? O pelotazo largo é A ver, sabes? todos sabemos que un partido Revolverse na área, revolverse que na un área. partido é bonito cando escoitas a un comentarista dicir el partido está roto. Aí sí. Aí sí. <laughs> Sí. Aí sí. Sabes? Este equipo está descosido. Aí hai chicha, aí hai Chavalada, acción, cando esteades nun negocio e podades definir ese momento de negociación como el partido está roto, <laughs> Sí. aí sabedes que hai posibilidad de moito beneficio para unha das partes. Hai que comprar, hai que comprar, aí Tendes hai que que loitar comprar. por ser vos, tendes que loitar por ser vos, <laughs> pero no máis, tío. El partido está roto, partido de ida e vuelta. <laughs> Sí. Exactamente. Exactamente, un correcalles. Joder, Ti que tío, traes, el segadors. Samuel? El Segadors? Bueno, Pois, falando joder, de Cataluña. tío, sinto moito, tío, pero vámonos quedar bastante ceñidos a un campo semántico, pero eu traía o Español, que era o outro equipo da capital catalana, joder, sabes? Que cousa máis guai hai Vaya. que é o único equipo de toda España que se chama Español, é como da capital, polo menos agora mismo, do movimiento independentista e rupturista do Estado. Sabes, en plan, hai algo que poda molar máis <laughs> que chamarte español? Que en teoría non está feito con un afán de político de marcarse a eles como o sea, antiindependentistas, porque cando se fundou en 1900 había varios equipos, había catro equipos, de feito, fundados daquela, era o Hispania, non me acordo, o Catalán, o Barcelona Eles, o jueco que quedaba semántico libre era o español, que tamén lles permitía diferenciarse do Barcelona naquel momento, porque o Barcelona foi fundado por xente de Suiza, xente de fora, non? Eles, como eran fundados por xente catalana, pois chamáronse español, digamos. Vale, pois hai algo que marque máis que Cataluña non é España que chamarlle a un equipo español. Que, sabes, hai algún equipo en Galicia que se chame galego? Sabes? No. No, No, ou España. Claro, é que ti ou toda pensas España. Que na Liga escocesa haya un equipo que se chame English, é inconcebible. Ou que en Palestina estea o Jerusalén Club de Fútbol. É inconcebible, o sea, non entra, o sea, é raro, é raro. Tío, español, tipo, pois fíxeno ca súa bondad. Despois sobre o tema do español, pois hai 20.000 lecturas de si son máis españolistas, o sea, sabes, que pro independencia, aí hai 20.000 historias de Claro. Foron un equipo que tradicionalmente tuveron máis cataláns no equipo que, de feito, que o Barcelona. Pero ao mismo tempo todo o movimento intelectual sempre se mostra moito máis a favor do Barça, bueno, o movimento intelectual, Inés Arrimadas, por exemplo, é do Barça, que sei, sabes, en plan É Rufián do español, aí é Rufián están, do español, quero dicir, o sea, o movimento estamos chamando de intelectuales a cada figura aquí, pero bueno, quero dicir que todo eso de esa adscripción que se fai sempre aos equipos de ser dunha ideoloxía ou doutra, no? Que sempre é un pouco feble, digamos. Sí. Salvo equipos puntuales tipo o San Paulí, a mellor que ten, o sea, os estatutos nos que se son marcadamente antifascistas ou antirracistas ou unionistas, por exemplo, Salamanca, que abogan polo fútbol popular. Quero dicir que realmente non hai nada que sustente, salvo que unha directiva sexa máis dun lado ou do outro, que ahora, de feito, creo que pertence a un chino, si vamos a Sí, eso. é certo, é certo. Que hai máis catalán que algo que sea tradicionalmente de aquí que pertence a un chino, sabes? Claro. Porque chegar a Poble Sec e irte ao bar galego, bar Estaba Rianxo, pensando niso. É que este alí Li Chun Soo sirvíndoche, sabes? Cómendese unhas bravas que son madrileñas, sabes? É como un todo aí. Perfecto, tío, perfecto. Entón, paréceme un bo liderazgo. O final teño que contar como merquei a camiseta do Sant Pauli de Hamburgo. Ah, tes a camiseta do San Pauli? O final, cliffhanger. Oh, cliff, jo, sí, señor. ¿Cómo vas cebando esto, eh? ¿Cómo vas cebando, eh? Sí, señor. Menudo comunicador, tío. É o programa número 17 ou por aí, aquí xa hai unhas Estamos a tempo de presentarnos aos mestre Mateo, porque igual mandamos a túa propuesta, mandamos un fax Cuidado, aí, eh? Cuidado. Don Alberto Álvarez, mandámoslle eso, sabes, mandamos eso en fotogramas, en plan, mira o que fixo aquí. Sí. Tremendo recurso, eh? Tremenda... En papel nada. continuo. Sí. Falamos moito de fútbol neste leadership, pero bueno, creo que está bastante ben traído o que é Cataluña, non? Dentro deste contexto futbolístico, pero por saír un pouco deste terreno, imos estrear unha sección, Oh! outra máis, parece que a regalamos, falar de outras cousas, non? Se as cobraran, non as estrenábamos. Se non temos nin o Zoom Premium, que estamos aí. En Cataluña, desgraciadamente, hai salseo, non? Hai moito conflicto. Entón, imos ter un convidado para que nos axude a relaxar o ambiente un pouco. Entón, adiante coa sección Conflict Management. Gestão de conflitos. Bueno, pois aquí estamos en Conflict Management, a nosa nova sección de resolver conflictos. E que mellor para mediar no tema de Cataluña que Joaquín Dabatcova, o noso podcast irmán sobre ciclismo, recomendadesmos ir a tope. Que tal, Joaquín? Moitas gracias por vir aquí. Hola, buenas encantado como experto na resolución de conflitos, pois alégrame moito que me chamarades, botei moitos anos estudiando pa isto, ahora vou demostralo. Vimos aquí, o sea, traemos aquí co eso, pois, buscando un pouco que de calquera situación que che propoñamos, que saquemos un pouco que ganen todas as partes, non? Non é negociar, non é que gane unha delas, senón que ganemos todos, non? Bueno, o tema de hoxe é Cataluña, entonces vamos a presentar un par de o sea, unhas cuantas situacións nas que necesitamos un pouco unha voz experta que nos axude a eso, a que todas as partes ganen, non? A primeira sería, non? O caso de que, joder, Messi cobra un puto pastón. Está cobrando, pero uns 500 millóns, dice, non? O tipo dáse conta, é enfermiño, pero o tipo dáse conta e di, joder, si solo entreno polas mañáns, podo ir polas tardes hasta Andorra, fijo a miña residencia alí, e destes 500 millóns, pois quédame o 90%, non? Claro, aí a Facenda Pública española ou catalana ou a que se tercie, di, hostia, vámoslle pegar o toque a este señor, vámoslo canear a multasas. Que lle recomendarías á directiva do Barça para mediar entre Messi, que quere zafar tal, e a Hacienda que quere joderche o teu xogador estrella? Bueno, primeiramente un panorama en Andorra tamén, como se ve aquí no fondo, que se ve aquí. O Para forrar, claro, a forrar en zapatas. Eu gano menos, pero claro, efectivamente entón teño menos cartos para pagar, entón teño que forrar máis que Messi. Non sei como podían facer, ao mellor podíase mudar o Barcelona tamén a Andorra, así xa non pagaba ninguén nada, non? Hostia, de feito, Piqué non ten o equipo do O Andorra. O Andorra, o equipo de Andorra, que non sei cantos equipos hai, creo que hai primeira e segunda división, polo menos. Comprou o Piqué, tío. Eu cambiaría a plantilla inteira, o sea, ti sabes como cando collías no Fútbol Manager ou no que fora, collías o Real Madrid e poñías o Artes, Artes Club de Fútbol, e collía, pois, collía o Andorra conforme está, cos uniformes que tiñan e todo, e metía a plantilla do Barcelona. Os outros, pois, mira, pois, Hostia, que Messi poderá comprar todos os equipos que hai na liga, seguramente, tío. Claro, os do Andorra Club de Fútbol pagas unha indemnización e máis tranquilos que Dios. Total, que iba a ganar o Andorra. Ti eras de xogar ao PC Fútbol? Eras tiñas ese rollo ou nunca che pillou o tema de... No, de feito, non sei nin que programa acabo de nombrar. Coño, nombrei un para. así ocho. E os xogos de ciclismo, porque sí que hai ese o Tour, o videoxogos de ciclismo tampouco cataste. Isto expliquei, no, antes xa no programa que sale a semana que vén. Eu, mira, entre que entreno, fago podcast, e traballo, porque tamén, pois, un desgraciado teño traballo normal, chega un momento que non quero saber nada de bicicleta, xa, o sea, quero estar cas pernas para arriba, mirando aínda que sea o gotelé. O sea, chega un momento en que xa dis ti, joder, entre a fábrica e a bicicleta estou moi saturado, O sea, non queres dicir xogo nada, casi non consumo ciclismo, o sea, vexo algunhas carreras que me gustan moitísimo, iso sí que as vexo, pero non consumo absolutamente nada. Despois, a contrapartida é que as outras 14 horas do día ou así estou falando deso todo o tempo, entonces, pois, en algún momento descanso. Vale, seguinte conflicto. Vives nun bloque no que ti es o único que non tes un piso turístico, non? Os teus veciños son todos pisos que están por Airbnb, entón ti estás aí no medio e notas que o teu caseiro empeza a facer preguntas raras, non? De canto mide o salón, que quero cambiar non sei que, e ti estás mosca porque vas dicir quéreme subir o aluguer ou chimparme para meter aquí un Airbnb. Como medias en esta situación co teu caseiro? Tamén tes ruido porque hai británicos borrachos polo edificio. Como convives con iso? Como solucionas? Que me suba un pouco o alquiler e monto un furancho. Hostia, un furancho, tío. Os clientes, eso coitei no de aquí de MBA Mal Podcast, sempre se aprende algo neste programa. Eu non nací no Morrazo, nací en Ribeira, pero o que é o jiji jaja tamén o tenemos moi incorporado. Entón, eu aproveitando que a clientela xa teño, que non hai nada aberto, porque está todo co COVID e non hai nada aberto, abro aquí un furancho máis ben que Dios. Así convenzo ao do cuarto pa que abra un tapado así. Hostia, tío, o sea, queres montar o sea, levar todo No. Total war. A empresa furtiva gallega, claro, metela todo ali no medio todo do L'Eixample, chantarlle un furancho, todo nun edificio. Está Viño, guai, tortilla está guai. Claro, e pa diante. Un que faga pulpo, e se tuviéramos un baixo vacío aínda facíamos a verbena alí. Sabes, estes baixos que non dan vendido, que quedan sin dividir así nada de ladrillo por fora. Alí é como sendo festas. Tapiados aí, sí. Xa está. Eso, unha Xa mini está. cadena Sanyo, o Caribe Mix 2001, Claro. E o que dé. Claro, estuvemos en afters con música máis cativa que esa, Joder, si estuvemos, e con claro. decorados máis cativos. Claro. Pois ese, eu digo que vamos aí, ganamos todos, non? Aquí estamos po carto, si estamos po Hostia, carto, tío, estamos ves, tío, todos, eh. Este é un exemplo de gestión, joder, sabes? Total. Ganas ti, ganan os guiris, que nin siquiera estamos tendo en conta na ecuación. Gana o caseiro, gana todo Dios. Claro, porque se ti es sí. o único veciño normal, entre comillas, que non é turista, non tes a ninguén que molestar, porque son todos turistas que están á festa, entón, a tope. É que, sí. Aquí se me descoido aínda contrato a algún guiri de porteiro, é que isto non, aquí non me negocio que non quere. Joder, aparte dáse salida ao viño, porque quero dicir, esa xente, se está bebendo sangría por aí polo medio da rambla, aí chantaslle viño de polvos deste de tal, ou con metílico deste que dan un chopo quedan cegos, Claro. Hostia, e hasta jaran aos de Federópticos e todo esto. Así me preguntan, esto que é, a ti que máis che dá se en 15 minutos van a vomitar? Que máis che dá o que sea? Veña, peime. Espabila, espabila, momia. Hostia, tío. Veña, última situación. Hai unha xente, polo que sea, quere votar. Dalle porque quere votar, non? Esta xente está dun lado, quere votar, pero non, a situación legal non lle permite. Por outro lado, temos un grupo de xente antagonista que son os maderos que queren dar unhas hostias. Como facemos para que esas dúas partes convivan? Quero dicir, porque votar, joder, podes dicir, vale, queren votar, pero unhas hostias, sabes, tamén a veces sempre apetece dar unhas hostias. Esto Como facemos para que as dúas partes aí? Isto é o máis simple que hai, eh? Isto colle os nombres dos candidatos, polos nunha piñata, que os maderos partan a piñata a hostias, o que sala, saleu. E así, pois, nin siquiera fai falta que sea cada 4 anos, pode ser unha vez á semana. Unha vez á semana cambian completamente de gobierno, a xente ten empleo porque vas pasando polo gobierno, os maderos están pegando paus en todo momento. Aí tamén vexo que dejaran a todo o mundo. Darlle un placebo aos maderos, en plan de, bueno, non lle voy partir as pernas a esta octogenaria, Claro. pero bueno, ídeslle pegar unha paliza a este Puigdemont de cartón piedra, Claro. e así generamos un sistema democrático tamén. E tamén, si tiras un pouco da corda, eu creo que en todos os partidos non todos se caen ben entre sí, entón sempre vai haber algún do partido que dixen ti, mételle unhas hostias a este, Sí. home. Ai, joder, toda a semana non hai Dios que o aguante. Como acabar ca competencia interna dentro dos partidos, ¿no? Dentro Tal do... cual. Un pouco foi o que fixo Mariano Rajoy, non? Que lle botou a policía encima a casi todos os que tiña alrededor. Joder, como se chama a de Madrid esta de Aguirre. A do champú, no? Joder, a do champú, Cifuentes, Cifuentes. Ese vídeo filtrouse, non? En teoría porque o sacou, quen foi? A Esperanza Aguirre, non? Non foi un pouco aí unha lucha interna dentro do PP madrileño tamén, ese rollo? Non sei. É que No, a non, Soraya, joder, non fora Soraya, algo de eso. Escápaseme. Pode ser, eu sí, non calquera. consumo nin ciclismo nin intrigas do Partido Popular. A mí, é Son que dúas cousas que non consumo. Unha época que sí, que dáballe bastante o tema de intrigas políticas estas porque sempre estaba, pero bueno. Era na mesma época na que vías, como se chama? House of Cards, hasta que, sabes, a que se supo Claro, que claro. hasta que supo que Miss Spacey andaba tocando a pilila a xente, que aí xa recuei un pouco do tema da intriga política. Sí. Mira, outra solución podría ser meter as urnas, o sea, quitar os policías do barco de Piolín, meter no barco de Piolín Está as aí urnas eso, por Dios. e facer, bueno, non, pero no seu momento estaban nun barco, non? Entón, se metes as urnas no barco de Piolín para que a xente vote, montas aí un cruceiro, festa da democracia, e todos contentos. E deixalos á deriva polo mundo adiante, pañocos del Caribe. Sabes, Hostia, este tío. que era un barco fantasma xa, cheo de maderos por aí. Non é unha boa solución. Xa, se queren pejar, polos por aí a asaltar barcos de mercancías. Sí. como aquel- Embarcación de maderos, tío. Sí. Ou a Total. defender a xente daqueles piratas somalíes. Sabes? Cun antidisturbios, non? Básicamente. O Open Arms, Sí, pero mal. Pouco se usa antidisturbios, para os conflitos internacionales. Non se mandan antidisturbios aí a Somalia a repartir estopa, tío, para... Ah, entendo que será porque as dietas son astronómicas, tío. Tipo, xa, pa mandar a Joder, Santander xa tes que pagar moi ben, imagínate pa mandar ao Surinam a pegar No, sí, dous sí. paus. Joder, é que dicir, en Barcelona aínda é fácil colar farlopa, pero pa mandarlles farlopa aos antidisturbios a Somalia xa tes que pasar No, outro tipo de historias, tío. Aparte, tío, a un catalán, pois vale, pégaslle catro paus, vale, pero tío, un deses de Somalia que queres pegar ca porra, róeche. Sácache a porra chela, tío. Onde vas, tío? Onde vas ca porrita de goma cun deses que Esto dale pa unha semana de comida, eh. Esto. Che quita o machete, quítache o brazo e tira pa lado. Claro, que cojones vas? Yoki, moitísimas gracias, tío. A resolución de conflitos, creo que o noso alumnado vai ser Mallao, mañao. Recomendamos a todas e a todos que peguen unha escoita a Badcova, tanto si les gusta o mundo das dúas rodas como si non. Esperamos verche aquí noutra ocasión. Gracias. Eu incluso animo a xente a que vos escriba se, por exemplo, teñen algún problema con súa nai ou así, sabes? Eu non, a mí non me importa. Sí. Se me di o nombre da nai, eu Paréceme falo pola radio e digo, perfecto, mira, que estás deixe portando aquí mal que túa filla. Joder. Que nos deixen nos comentarios aquí donde vexan esto, porque como ten multiputo plataforma esto, tío, que podes pillar hasta Vaya en iVoox choicho, podes vai pillar andar comentarios, buscalos, tío. eh. Andar En iVoox podes rastreando pillar despois, comentarios, sí. Sabes? Me cago en diola, tío. Eu animo a Colau, Quim Torra, esta peña a que vexa esto, que aquí hai Aí está. como se pon a xente en vereda, joder. Sí. Capiñata, me cago en todo. Hai medidas que solucionen a vida da xente. Pois aquí teñen tres xa. É que a Piñata é unha figura así vilipendiada, tipo o rei Juan Carlos ou así, sabes? Unha persona que xa caiga super mal a todo o mundo. A ti cáeche mal o rei Juan Carlos, joder. Eu creo que xa non hai a ninguén de España que lle caia ben. Pero A mí xa non me caía ben de antes, quero dicir, a ver, isto non é... A mí non me cae especialmente mal, eh. A ver, non, O sea, non fai falta que lle joder, teñades non quero medo, eh. O sea, como matou ao irmán, tendexe medo todos, por eso non dixen que vos cae mal. O sea, é un rollo deses. O sea, eu non lle teño medo. Joaquín, Claro. vémonos outra. Nelle. Veña, graciñas. Hola, son Joaquín outra vez e aproveito o anaco que me deixaron en MBA Mal pa promocionar outro podcast no que falo, que é a Badcova, un podcast de ciclismo e de bicicletas, cando o meu compañeiro David entrevistamos a xente que ten moitas cousas bonitas que contar. Si nos queres encontrar, búsquenos no Spotify ou no iVoox. Que tremendo análisis do conflito, da gestión do conflito, Alberto. Así, a gusto. De aquí os cascos azuis. Sí, señor, tío. Joaquín Badcova, recomendámosvos, xa o dixemos, pero pegade unha escoita a ese podcast, deixaremos o link na descripción desta historia. E sin máis, tío, pasamos a Masterclass. Classe Mestre. Masterclass, hoy tenemos el lujazo de contar con nosotros, con Charlie P, o sea, Catalanian comedian, stand-up, guionista, host, presentadora de millón de eventos de comedia en Barcelona. Bienvenida, Charlie, muchas gracias por estar con nosotros. Oh, muchas gracias a vosotros, qué ilusión. A ver cómo se nos da hablar de Cataluña, porque es la primera vez que traemos a un invitado, una invitada que tiene que ver con el tema que tratamos. O sea, que estamos en territorio, bueno, está bien. Territorio o sea, desconocido para nosotros. Huele a naufragio. Hostil. A ver. Vale, vamos a empezar con una pregunta que rescatamos de nuestro programa sobre España. Si Cataluña fuese una pizza de Domino's o de Telepizza o de una cadena de estas, ¿qué nombre le pondrías a una pizza que fuese Cataluña? Tenemos tres opciones que son pizzas reales. Una es Extravaganza, porque es una pizza que tiene una mezcla de ingredientes muy rara y que sabe Dios lo que sale de ahí. Vale. Otra es Pecado Carnal, porque bueno, Cataluña, sol y playa, pues un clima propicio para la lujuria. Y Pollo Lovers. Pollo Lovers es la tercera, porque en Cataluña, en Barcelona concretamente, salió un estudio de que las aguas de la ciudad eran las que mayor cantidad de cocaína tenían. Entonces, Pollo Lovers, pues igual le pega más a Cataluña. Vale. ¿Cuál te quedas? O si tienes tú otro nombre. Está de puta madre que le hagáis esa pregunta a una persona celíaca que no puede comer pizza. No. Si Domino's tuviese pizzas celíacas. Claro, me voy a quedar con lo de Pollo Lovers porque he oído cocaína y ya me ha interesado. Vale. Aquí es donde va a empezar el entendimiento Galicia-Cataluña. Aquí es donde vamos a empezar a hablar. Claro. Y aquí, ahora. Aquí va a salir el negocio. Sí. Definitivo. Charlie, la Sagrada Familia, por lo que sea, no está terminada. Por lo que sea. No. Que cuando algo está sin terminar, permite que alguien diga, chicos, mira, mejor lo dejamos. Permite ese punto. Es verdad que me voy a quitar el ruido este, perdón, ya está. Tú que estás metida en mil proyectos, no paras de estar, estás en mil historias. ¿Hay algún proyecto en el que loquísimo, en el que te hayas bajado en marcha? ¿O proyectos en plan de que estés tan, o eres ya la señora entusiasmo de cosa que empiezo, cosa que llego hasta el final? Es que yo soy muy así, yo soy de cuando quiero hacer una cosa voy y la hago. Yo creo que no he bajado ningún proyecto en marcha, la verdad. Creo que no. No, pero pues que yo tengo tienes una idea... tienes buena memoria para no acordarte de las cosas de... Uf, esto no, tengo bastante buena memoria en general, o sea... No, yo creo que no me he bajado de ningún... O sea, yo cuando creo en un proyecto voy hasta el fondo. Que luego, bueno, pues por cosas lo dejas o no, pero no, nunca he dejado algo a medias, es verdad, esto nunca... Pero la Sagrada Familia puede parecer un proyecto que dijeron, mira, ahora ya lo terminamos, pero por terminarlo, no por otra cosa. Sí, bueno, pero están ahí aún, sí. Ya no hay condición, ¿no? No hay... No, yo, no. Es que parece hecha por andaluces, ¿sabes? Como les da pereza terminarlo, como bueno, es la hora de la siesta, ahora no. Ahí te queríamos ver, Charlie, ahí te queríamos ver. Claro, no. Vale, es lo bueno de estar en un podcast que es en gallego. En gallego, claro. Sabe que aquí andaluces no va a entrar. En casa, es como azúcar. Claro. Igual, claro, está muy guay hermanar culturas creando un enemigo común. Entonces podemos fiar los andaluces. Andalucía, sí. Vale, sí. Es muy común el tema de, joder, de fijar a los andaluces como referente para tal. ¿Eso a qué crees que responde? Porque realmente son... Joder, tu experiencia con los andaluces realmente están así. Yo es algo... Es que no hacen nada. No. No, pero luego dicen aquí en Cataluña hay como mucha migración de Andalucía que vino como a levantar el país. Entonces es como algo contradictorio, porque realmente aquí vinieron mucha gente a trabajar y han levantado esto mucha gente de Andalucía, perdón, ya no sé ni hablar. Pero no sé, mayor desprecio a Andalucía. Sí, Andalucía. ¿Cómo se dice? Lo del pescadito frito, eso. Esa gente. Vale, vamos a... O sea, el concepto que tenemos nosotros de Cataluña vale. es este. Vamos a plantearte tres situaciones vale. y tres personas catalanas. Y nos vas a decir vale. con quién harías cada una de estas tres cosas, ¿no? Vale, me gusta. Vale, las tres situaciones son un viaje en furgo de Telefurgo, compartir vale. una pizza a casa Terradellas o vale. irte de rave en una nave. Vale. Estas son las tres actividades que pensamos para Cataluña. Vale. Y los tres catalanes son Javier Cárdenas, vale. Francisco Marhuenda vale. y Susana Griso. Guau. Lo mejor A ver, de cada casa. Vale. Como persona celíaca me tomaría la pizza con Susana Griso para suicidarme con ella. Que no tenemos cintura, Alberto, no tenemos puta cintura. Tío. Nos dicen la primera que es celíaca. Total, joder, que las pizzas y la... No, pero está bien, porque para mí un plan de pizza Tarradellas es un plan de suicidio. Entonces yo creo que lo haría con vale. Susana Griso porque no puedo ni un vale. minuto. Que claro, de pronto parecen buenos los otros, pero tampoco. Con Cárdenas creo que me iría de rave. Es que claro. Con Cárdenas creo que me iría de rave. Vale. Porque me parece como, sí, como el que aguantaría más mi ritmo también. Y con Marhuenda, claro, ¿qué me queda? Una viaje en furgo. Sí. Buah, esto es duro, ¿eh? A ver, no hay opción buena, no hay combinación buena. No hay. La verdad. Sería eso, yo creo que sería así. Está guay, está guay. Charlie, sí, dentro del conflicto independentista catalán, pues hubo dos partes que se vieron beneficiadas. En el fondo fue un win-win, ¿no? La parte independentista consiguió crecer en Cataluña y el facherío consiguió crecer en toda España. Porque dentro del conflicto, pues a veces las dos partes se ven beneficiadas, como por ejemplo en el tema de los beefs de entre raperos, ¿no? El típico rollo de West Coast contra East Coast, ¿no? Vale. Le proponemos desde aquí montar un beef con la escena cómica gallega. Gallega, ¿eh? Sí, que le mandes un beef desde vosotros que sois East Coast, joder, eso me está costando. East Coast, desde Cataluña. Sí, nosotros somos del este. Que le puedas mandar un bifazo ahí a gente de la comedia de Galicia. Y tienes ejemplares, ¿eh? Para poder Es que pienso en cómicos gallegos y solo se me ha ocurrido uno, que es Miguel Lago. Miguel Lago, por ejemplo. Pero es el único que se me ocurre. No sé. Tienes a Robert Bodegas. Ah, hostia, claro. Dani Boy Rivera también. Hostia, guau. David Suárez. Ah, David Suárez, claro, guau, claro, guau. Puedes meterte también con lo que es Galicia en general, no te puedes Puedes meterte con Galicia en general y después llamamos a los cómicos de aquí para que se metan con Cataluña. Entonces, digo para que salgan todas las escenas. Pero, ¿no hay ninguna cómica gallega? Porque todos me habéis Marta dicho Dubiro, chicos. Igual, sí, estamos diciendo sobre todo chicos, pero igual cómicas son más en gallego y a nivel estatal no sé si... Yo no conozco a ninguna, creo. Yo me pillas. A nivel que pueda ser conocida vale. fuera. No, pues lo mismo, por eso iba por ahí, que no... A ver, pero lanzar un beef, ¿qué quiere decir? Que lo insultes, que te metas Que lo con él, insulte, ah, vale. Iniciar que una pelea, vaya. Vale, pues claro, Empezar una pelea. Vale, pues... Claro, iba a ir por lo de las tías, que no hay, tío, como... Pero a ver, es que claro, es que me habéis Es decir, dicho cuatro que dos gañanes como nosotros no sepamos que, sabes, no surja un nombre, no quiere decir que no haya. Ya. Y después pondremos una lista. En la caja de descripción de este vídeo pondremos una lista de... A ver, un beef que nos insulte, pues a ver si hacéis más comedia en gallego, porque solo os oigo hablar en castellano y hay que salvar a las lenguas que se mueren. Como el gallego, el catalán. Yo estoy todo el rato hablando en catalán en Cataluña. Yo actúo siempre en catalán. ¿Dónde están las actuaciones en gallego? Que yo las veo. Que no las veo. Es que esa es otra, amén, tío. hermana. Nosotros tampoco vemos las actuaciones en catalán. Ah, no las veis, pero yo siempre actúo en catalán. Ya. Que eso es un rollo que queríamos comentar contigo, joder. El tema del bilingüismo, por ejemplo. El tema de la escena de... O sea, sabemos que tienes montado un open en catalán, corrígenos. Sí. Y las escenas de comedia en catalán y comedia en castellano dentro de Cataluña, ¿el público es público que comparte ambas escenas o No. son escenas separadas? O... No, de hecho, o sea, el motivo por el cual creamos el Open en catalán y el show en catalán, o sea, como una escena en catalán, era porque el público que va a ver comedia en castellano no es el mismo público que vería comedia en catalán, por el simple hecho de que son, nos guste o no, idiomas distintos que provienen de sitios distintos y que el tipo de humor es distinto. Es que no es el mismo tipo de humor español que el humor catalán. Entonces yo me iba a actuar en sitios donde todo el mundo actuaba en castellano y lo hacía en catalán y me comía una mierda porque no era el mismo tipo de humor. Es que, nos guste o no, no es el mismo tipo de humor. Y entonces a raíz de ahí pues nace como la inquietud de, oye, seguro que hay gente que no viene a esto porque no acaba de conectar con este tipo de humor, que no significa sea mejor o peor, pero es otro tipo de humor. Y hay gente que a lo mejor no viene a esto porque no conecta, pero iría a ver el humor que yo tampoco acabo de conectar. Entonces era como, y por eso creamos. Yo creo que el público no es el mismo, igual que tampoco es el mismo público en inglés o... Claro. El sentido del humor es distinto. Sí, total, pero quiero decir, dentro de que es la misma, joder, quiero decir, en un país bilingüe como es Cataluña, como es Galicia, por ejemplo, yo yo soy monolingüe en gallego y me está costando a Dios hablar ahora mismo. Sí, bueno, pues estamos juntos en esto, Jorge. Estoy sufriendo ahora mismo. Y joder, y voy a ver espectáculos de comedia en castellano, voy a ver espectáculos de comedia en gallego, pero quiero decir, me choca ese rollo de escenas que sean como... Ya, exclusividad. Que no se toquen. Yo creo que... Sí, que se ven otros aspectos, por ejemplo, en el mundo de la música, sí que también se ve, quiero decir, de peña que en plan, controla mucho el rollito de música en gallego, pero no controla música en castellano dentro de Galicia. Claro, es que el idioma no es solo un idioma, es muchas cosas. Total. Es la cultura que viene detrás, es no sé cómo definirlo, pero es muchas cosas, no es solo el idioma. Sí, totalmente. Entonces eso hace que pues, te expreses distinto, que sientas distinto, que percibas las cosas desde un otro punto. Entonces, eso lo notas, por ejemplo, a la hora de escribir. Bueno, he escuchado alguna entrevista, el tema este de que cuando diste el salto de hacer comedia en castellano, ese rollo de tengo que hacer una coña que extensione esto con el tema, ¿no? De... Sí. ¿Puedes explicarlo? Era... soy tan catalana que no, que no hago comedia... De hecho, o sea, yo empecé... El primer texto que yo escribí nunca, estaba haciendo un curso de stand-up específico, y el primer texto lo escribí en catalán. Y cuando fui a la clase a leerlo en catalán, había una persona en la clase que no entendía catalán. Y entonces... me dijo, vale, ¿qué quería decir esto que no lo he entendido? Y se lo expliqué en castellano. Y cuando se lo explicó en castellano, todo el mundo rió de mi castellano, porque yo no sabía hablar castellano, porque soy muy catalana y se nota mucho. Bueno, ahora ya llevo unos años y ya he aprendido un poco, pero ese momento era... Y el momento que todo el mundo rió, me dijeron, tía, tienes que hacerlo en castellano porque es mucho más graciosa en castellano. Entonces escribí mi primer texto en castellano, o sea, el segundo texto fue en castellano y dije, vale, pero yo necesito justificar por qué lo hago en castellano. Y escribí un chiste que a día de hoy me sigue funcionando cuando hablo en castellano, que es que soy tan catalana que hablo en castellano para no gastar el catalán. Que es el tópico de que los catalanes no queremos gastar, pues... Y ese chiste fue el primer chiste que escribí y me ha funcionado siempre. Pero es verdad. Y ahora cuando te surge un bloque, que te surge un rollo de plan tal, lo ubicas automáticamente en esto lo voy a hacer en castellano, esto lo voy a hacer en catalán? Por ejemplo, siempre yo pienso en catalán y escribo en catalán. Uh-huh. Luego cuando me ofrecen actuar en X sitio en castellano, pienso, vale, a ver, de este bloque, ¿qué puede? O sea, hay cosas que no funcionan, porque ya lo sé, porque a veces son chistes del idioma directamente. Sí, tengo un chiste que uso mucho cuando actúo en catalán, que es cuando hago un personaje de una conversación de alguien que me ha dicho algo, que es un imbécil, y lo hago en castellano y siempre hago el chiste de, bueno, y hablaba en castellano porque todos los que nos caen mal hablan en castellano. Entonces eso en catalán, claro, siempre me funciona, porque la gente de aquí... Pero claro, eso en castellano no me funciona igual. Entonces tengo como que pensar, como vale, pues de todo lo que he dicho que... Pero yo pienso y escribo en catalán siempre. Y luego, pues si me llaman de cosas en castellano, pues me adapto, pero mi cabeza funciona en catalán, entonces escribo y lo hago todo en catalán. Luego, pues me adapto cuando me llaman. Ahora tengo que ir en 2 semanas o 3 semanas al Comedy Central, que van a hacer un programa y me han pedido grabar. Y ahora estoy como trabajando el texto diciendo, vale, a ver, ahí tiene que ser... He intentado que fuera en catalán, pero no ha funcionado. Porque en plan, yo os lo subtitulo. Habías grabado algo, ¿no? Realmente, en Comedy, sí, o eran parámetros... Grabé, o sea, hice todas las pruebas para Comedy Central en su momento, grabé, pero al final no quedé contenta con el resultado y me dieron la opción de volverlo a grabar, pero en el proceso de volverlo a grabar se cerró el canal, entonces no sé, no hay nada mío allí realmente. Pero ahora van a hacer como un programa y me han llamado y voy a estar, pero de pronto es como, vale, va a ser la primera actuación en castellano desde hace... Entonces, como tengo que pensar bien cada frase, como porque yo no pienso en castellano, entonces no. Claro, y por ejemplo, a la hora de revolverte, y digo revolverte, ¿qué decir? Aparece alguien del público, no sé qué, o una situación en escena que requiere improvisación, quiero decir, a la hora de hacerlo en castellano, como notas mucho esa parte de, en plan de, joder, es que me cuesta porque tengo que dar el salto. O sea... Noto que me cuesta cuando lo comparo cuando lo hago en catalán, porque lo noto, solo, porque en catalán claro. No tengo ni que pensar que, o sea, es que me sale. Pero también es verdad que es que últimamente estoy a lo mejor hace un año que no actúo en castellano, o sea, o antes del confinamiento, yo creo que... Entonces ahora no me estoy... Porque es que aquí en Cataluña siempre que puedo lo hago en catalán, siempre, siempre. Y a lo mejor hace un año que no hago ninguna actuación en castellano. Cuando lo tengo que hacer en castellano sí que tengo momentos de que, bueno, es que yo también actúo en inglés a veces aquí en Barcelona, yo actúo bastantes veces en inglés también me pasa, que de pronto sucede algo en el público y tienes que improvisar y no soy igual de rápida que soy en catalán, evidentemente. Pero bueno, lo juegas, te adaptas, pues me pasa un poco lo mismo con el castellano. Bueno, de nada por el entrenamiento este que estamos haciendo aquí. Claro, no, para mí esto es un mantenimiento de... Que no preguntamos, al principio podíamos hacer esto tú en catalán y nosotros en gallego igual. Yo creo que a lo mejor funcionaría, no sé. Podemos probar. Probamos un rato. Vale, prueba, seguinte pregunta. Imaginamos que Cataluña desaparece, non? Entón, se tiveses que escoller a 3 personas contando contigo para reconstruir o país, con quen o farías? Vale. Han de ser cómics? No, pode ser calqueira. Sí. Vale. Buah. Estáche costando pensar en catalán ahora. No. Em costa la pregunta, però no el català. Jo crec que si hagués de triar 3 persones, escolliria els meus 3 amics, que són el Dani Amor, l'Oriol Pérez i el Serapi Soler. E listo, claro, tres colegas, refondamos o país con tres colegas. Perquè és la gent amb qui més confio, amb qui més m'entenc, que més talent tenen per tot i amb qui sé que arrencar qualsevol cosa funcionaria. Joder, que Pero bonito. queresme dicir que o sea, esas catro personas que seríades vos, Sí? poderías armar un estado. Estades capacitados para armar un... Aquestes quatre persones podrien fer el que volguessin. Esto non pode ser como esta idea de vou compartir piso cos meus tres mellores amigos e acaba en traxedia. En desgracia. Jo crec que no. A tope, a tope. Jo crec que no, jo crec que no. I de veritat, si hagués de triar... És que no confiaria en ningú més que aquestes tres persones. Perquè crec que són capaços de tot, de qualsevol cosa. Pois mira, unha pregunta que ía para a chorrada acaba converténdose en algo moi bonito. Pois has vist? Xa che digo, de repente foi un lugar para o encontro, para despois todo bonito. Sí. Els hi passaré el podcast. Charlie, a estrategia do independentismo de queremos marcharnos, polo que sexa, non acaba de funcionar. Polo que sexa, non acaba de dar os seus froitos. Pero a mellor, se optásedes, ou optase os independentistas, como te queiras posicionar, pola opción de, por favor, o sea, a intentar que vos votasen, de Cataluña, non crees que podría funcionar mellor? Que estrategia seguirías Que ens para conseguir fessin fora, no? para conseguir que en vez de marcharvos, que vos votasen? Jo crec que si diguéssim, buah, ens encanta Espanya, ens encanta Espanya, A saco, tio, optar us polo estimem amor. a saco, us Polo amor. estimem a saco, sí, sou lo millor, sisplau, que ningú ens separi mai, tal. ens Camiseta dirien, de Sergio fora, fora. Ramos, Sí, Sergio Ramos por exacte. aquí. Tal. Aupa Madrid, viva el Madrid, aupa els vascos. Viva Cristo Rey, de repente. Exacte. A lo loco, ya. Visca el Madrid, alá Madrid... Jo crec que Ou si incluso comencéssim estar na casa duns colegas de madrileños ou donde sexa e non marcharse da festa, en plan, no, se eu estou moi ben No, ens aquí. quedem aquí, No, exacte, quedamos aquí, aquí, qui no. vol marxar? Ningú vol marxar. Ahora, hasta ahora. Ja Pero si acaba de empezar Però todo, sí, por favor. ara comença lo millor, ara comença lo millor. Com ens hem d'anar ara? Jo crec que així seria una bona estratègia. A tope. Eu creo que funcionaría. Creo que funcionaría. Vale, tamén pode estar mal enfocado isto, dende o punto de vista de que igual o debate non é independencia sí ou non, senón dependencia do outro estado. Entón, se tiveses que escoller de que outro estado depender, de cal sería? Uau. Jo crec que de... Buah, Dinamarca, para vaya ser os pobres de alí, igual. Clar, ¿No? Para, Igual para que podería vos dean saber, cartos. clar. Para saber o que sentimos os galegos. Sí. Vosaltres sou la Dinamarca d'Espanya, eh? O no? Vos, no, Buah, vos clar. sodes os Claro. dinamarqueses. Ah, nosaltres som Sí. la Dinamarca. Claro. Vale. Buah, de quin estat dependre, eh? Buah, és que tots em fan mandra absoluta. A ver, pero un país ao que lle teñas aprecio que digas, bueno, pues en vez de xuntarme con esta xente, prefiro xuntarme con Andorra. Andorra. A tope, a tope. Como? Home, un país que ja té el català com a llengua oficial, que ja... Como é o tema de Andorra? Quero dicir, Claro. porque desde aquí está visto como, eu, por exemplo, nunca estive en Andorra, non sei, Alberto, se estiveste en Non, Andorra. Nunca. Quero dicir, Nunca, non. o tema de No, Andorra, joder, é un puto paraíso fiscal que tendes aí ao lado. Quero dicir, cos cartos que tendes en Cataluña, quero dicir que es como, sabes, poner el vicio al lado. Es Claro. como És com... la tentación aí. É que ter fronteira terrestre cun paraíso fiscal é algo moi loco, eh? Sí. É a hostia, sí. Porque se fora unha isla, pois aínda está o traballo de coller un ferry, ir hasta alí e todo, Claro. pasar ese traballo, pero És, Però no com- sé, és que per nosaltres Andorra és com un lloc on anar a buscar tabac, perquè és molt més barat, colònia, la gent va a comprar colònia, tabac i totes aquestes coses perquè la frontera ho poden passar i és més barat perquè ja no hi ha els impostos, però realment jo a Andorra he anat a esquiar quan era petita amb la meva família i hi ha un concurs de monòlegs Foste a un concurso Hostia, de en monólogos, Andorra. que quedé segunda, vaig quedar segona. Hostia. Sí, bueno, allà va ser on va néixer una mica Charlie Pi, en aquest concurs, perquè La història és que regalaven un cap de setmana per tothom que es presentés a Andorra. Li regalaven un cap de setmana pagat a un hotel. Llavors jo tenia un nòvio i vaig dir: tu, escolta, m'apunto a aquest concurs. Era en català, era un lloc on podies actuar en català, era com, que guai, puc actuar en català. Era com, m'apunto a aquest concurs, em paguen el cap de setmana pels dos a un hotel i anem al cap de setmana a Andorra, només he d'anar una tarda a actuar 10 minuts i ja està. Claro. Sí. I em vaig apuntar. I 2 dies abans d'anar-hi, el meu nòvio em va deixar. Hòstia. I després era com, merda, no puc no anar a Andorra perquè ja estic... O sigui, ja és com... I vaig haver d'anar a Andorra, al que havia de ser un cap de setmana, per mi, superromàntic, amb el meu nòvio, sola, sense el meu nòvio que m'acabava de deixar. I llavors vaig anar i abans de... Estava sola a Andorra, esperant que arribés el moment del concurs, vaig anar a un bar, vaig començar a beure birra, en plan... Ademais, Jo què sé, en tio. Andorra, sabe? En Andorra. Andorra, a més, Andorra. Que se o sigui, pasa en Malibú, California, pois dá un pouco máis Exacte, igual. no, Andorra. En Andorra. O sigui, Andorra, un febrer, crec que era 14 de febrer, que era Sant Valentí. Que No. Jo no he celebrat mai Sant Valentí perquè aquí a Catalunya el dia dels enamorats és un altre dia, però allà estava tot decorat en plan Sant Valentí, bueno... Total, arribo allà, vaig a un bar, començo a beure birres, arribo del revés al teatre, que es feia el concurs, en plan... I arribo allà i pujo i començo a fer el meu text i a la segona frase m'adono que estic del revés. Hi ha molt poca gent perquè, a més, estrenaven 50 sombres de Grey el mateix dia perquè era Sant Valentín. Vale, Total, vale. tothom estava al cine, vale? Tothom estava al cine, jo estava al teatre, hi havia com 15 persones en un teatre gegant. Surto allà i dic, començo a fer el meu text, dic, buah, és que què estic fent? Estic borratxa, sola a Andorra. I de cop vaig dir, a la merda el text! I de cop vaig dir, mira, sabeu què us dic? Que estic aquí però no vull estar aquí. Vaig fer una mica un Mrs. Maisel, que estava borratxíssima, i vaig començar a dir, el meu nòvio m'acaba de deixar, i he vingut sola, i la gent va començar a riure, i era com, que no rieu, fills de puta, que no rieu, me cago en tot, que feu rient, que no vull estar aquí. I en plan, i pobre del qui em voti, perquè era semifinal i havies de tornar a la final, i era, pobre del qui em voti, perquè jo a aquest país no torno. Bueno, vaig fotre allà un roast a Andorra. Pues tothom em va votar, tothom, que són 13 persones, perquè no n'hi havia més. Hòstia, vale. I vaig haver de tornar un altre finde a la final, perquè tothom m'havia votat, i vaig haver de tornar a la final i vaig acabar quedant segona, que és com, joder, si com a mínim m'hagués valgut la pena, perquè el primer premi eren 1.000 euros. Oh, vale. Però Vale. el segon eren 200 euros. Ostras. Dius, si a sobre tornar m'hagués valgut 1.000 euros, dic, vale, joder, almenys, bueno, pues, com a mínim... Bueno, pero mira, no, rentabilizaches unha ruptura, que iso Sí. case nunca pasa. Sí, exacte. Que se bueno. Sacaches aí un rendemento. Exacte. Però allà em vaig adonar que explicant la meva merda, tal qual, totes les coses que em passaven, feia riure i vaig descobrir el tipus de comèdia que volia fer i vaig, a partir de llavors, pues, soc Charlie Pee, perquè allà va néixer. Però vaya Rentabilizar Andorra. o dolor. Sí. Rentabilizar a dor, tío. Pero Claro. Andorra, paraíso fiscal, pero para otras cosas de paraíso nada, ¿eh? Pero Qué guai. sí, Andorra. Joa, Charlie, buah, tío, buah, estou sobrepasadísimo ahora mismo. Ay, bueno, temos que ir pechando esto porque se nos está indo de man. Última cousa. Se acaba. Venga. Pascual Maragall, Pascual polo que sea, Maragall. non se acorda de parte das cousas do seu traballo. De que traballo non che gustaría acordarte? De quin treball no m'agradaria recordar-me a mi? En plan, de qualsevol feina que hagi fet. De que un chollo que fixeras, que dixeras, oxalá non me acorde dese traballo. Ou algunha Pero actuación en Andorra. Algunha actuación. Vale. Esa actuación pode ser tal, pero bueno, hubo un premio por delante, así que decir. Ojalà no recordés un dia que els dilluns fem un podcast amb la Llama Store, que es diu La Noche Catalana. Aí en Apocalipso, no? A l'Apocalipso. Ojalà no recordés un dia que durant l'Apocalipso em vaig beure una ampolla de vi perquè estava malament perquè m'havien passat una liada i em vaig emborratxar a saco. No recordo res d'aquella nit, però recordo despertar-me amb el llit tot vomitat de vi, sense recordar res, i l'únic que sé és que van decidir no pujar aquell capítol a YouTube. Llavors aquell capítol, llavors el fet que algú decidís no pujar-ho és perquè lo que pasó. Per sort no ho recordo, però m'agradaria no recordar que no recordo allò, saps? Sí. Ai, quina vergonya. No sé què va passar, la gent que ho va veure ho sap, jo no ho sé, i això em fa molta vergonya i és com, pff, ojalà jo no ho sabés. Pero non che deron acceso a ese vídeo, non queres, non tes curiosidade por saber o que pasou aí de... És que em fa... És que no, és que sí i no. És com... M'agradaria saber per tranquil·litzar-me, però no puc alhora. És com... Ja sé que si un dia em fan un Charlie is over party, aquest vídeo sortirà. I em fa molta por. Ojalà oblidés que existeix aquest vídeo. Bueno, Oh, va. a tope, a tope. Però ja està. Charlie, moitísimas gracias polo teu tempo. A vosaltres. Graciñas por estar con nós hoxe aquí. Nada, guai. convidamos a todo o mundo que vos siga, compartiremos aí pos teus links para que a xente que non che coñecese, se é que alguén non che coñecía. Eu creo que todo o mundo que está aquí viu por ti, que está vendo esto, che chegou por ti. Pode ser. Así que bueno, pero convidamos a todo o mundo. És brutal que ens entenem a saco, vosaltres en Sí, gallec verdad? i jo en català, i no hi ha cap problema d'entendimiento. I els És que- espanyols després no entenen segons què. Que espabilen. Andaluces, espabilen. A ver si el problema no és nostre. Pois Molt jo, guai. Que pena non Sí. facelo así desde o principio, da Xa. Ja. Así, sí. Estàvem Pero tots bueno. fent l'idiota, en plan, Sí. mira que bien sabemos castellano. Estoy aquí hablando castellano con Charlie P. Pero, xa, sabes. No, molt Charlie, millor. moitísimas gracias. Vémonos A noutra, vale? vosaltres. Graciñas, A vosaltres. Charlie. Saúdos. Queres facer networking con emprendedores de éxito? Nós tampouco. MBA Mal. Podcast. Tremenda masterclass. Tremendísima, Charlie, tío. Uf. Que guai. Bilingüismo cordial, joder, isto é o bilingüismo cordial. Tío. Sí. Bilingüismo pasivo, quer dicir, con que nos entendamos cada un que fale no que queira, xa está, tío. Home. Pa diante. Sí. Joder, tío, que grande. Un saludo a toda a nosa audiencia de Andalucía tamén, Por supuesto. que quente. Sí. Un saludo a Miguel Iríbar, que era de Huelva, por cierto. Ay, Dios mío. Que me acabo de dar conta, joder. Bueno, Sí, a ver, daños colaterales da comedia. Mira, outro lema que xa vamos a apadrinar pa nós, a xente xa sabe, tío. A xente xa sabe. A xente xa sabe. Alberto, contanos o da camiseta da San Pauli. Pois mira, un día estaba Bolinga aquí no sofá. Pode ser coma hoxe, a mellor. Pode ser a mesma situación hoxe na que estou estás aí. asentado. Estou Sí. estou nunha planicie, nunha planicie. Ese día Nun estaba, altiplano. pois, Si estás nun altiplano, o sea. Vale. Ese día estaba coronando o Angliru este. E vin unha noticia de que o Sant Pauli sacara un concurso para que os afeccionados deseñaran un pouco o lema que levase a camiseta, porque podías escoller entre mercala con patrocinador ou en vez de patrocinador cun lema. Cunha palabra, unha frase. Cunha palabra. E o gañador foi fuck nazis. Entón dixen, Sutil, sutil. Moi sutil, pa diante. Que pasa? Que entrei nunha páxina, estaba en alemán, un puto Cristo. Non estaba eso para seleccionar tal cual, tiñas que escribir ti o que querías que puxera a túa camiseta. Hostia, entón, vale. Claro, é fuck nazis, pero sen vocales. O sea, F, F, Sí, K, vale, tal, sí, tal. a mítica de que con dúas... Claro, sí. Xusto. Entón, sí. Borrando en sí, sí. Poño aí tal e cual, chegoume un mail destes que non inspira confianza de que isto é unha compra legal, sabes? E dixe, mira, A que página fostes a comprar eso? Eu creo que é a páxina oficial. Supostamente, claro, que quedou aí... Sanpauli.gal, pode ser, a mellor. sanpauli.wordpress.com. Quedou aí, chégame en maio porque é a camiseta da tempada que vén aínda. Que dis? Non se chegou? Non, se chegou? porque é da tempada 2021-2022. Entón, aí está, aí chegará. Ah, esa temporada... Mima, chaval. A temporada que ven, claro, foi un, hai un Hostia, reza porque non te quedes polo camiño co COVID ou algo así, tío. É que bueno. chega aí ou que non cambies de piso, quer dicir, que ao final a nosa vida vai así, tío. A ver, queda nada xa. Tío, teño algo que enseñarche. Dalle pa diante. Mira que teño aquí. Hostia, sí Mira que teño aquí. señor. Sí señor. Tremendo merchandising. Tremendo merchandising. Tremendo merchandising. Tío. Esto foi Del merchandising. Bueno, pa xente que este en YouTube, estou enseñando, o sea, que non este en YouTube, estou enseñando a camiseta que fixemos para o sorteo que organizamos aí atrás en Instagram, que non participou nin o Tato, que dimos os ganadores, o sea, o sorteo máis inflado da historia. Mira que Sí. Quedou super guai impresa. Obviamente, porque non che quero dicir o que contou esta impresión, eh. Que desgracia, que desgracia, tío. Esta impresión. Porque está super guai, tío. Está é impresión directa, está, pero que flipas, tío. Vale, custou máis a impresión que a camiseta en sí, sí, non? Pero o triple que a camiseta, custou a impresión, tío. Quen podría pensar que a menos unidades, máis coste de impresión? A lógica di, canto máis, máis caro. Total. Pois no, polo visto, si fas menos camisetas, é máis É unha caro. proporcionalidade inversa. Vale. Joder, tío. Se os aí facemos 500, tío. Aí Joder, está o business, aí está o Mira, business. está me dando unha pena, esta semana enviámolas, eso, a ganadores, xa vos enviamos eso, mira. Está chula, eh. Flipas. E non fixeches unhas para nós? No, porque ti sabes os caras que son, me Mira, cago. xa está, chimpún.